Ben, estou aquí en Wikimedia porque acabo de descargar este debuxo do Tangram, tanto en PNG como en SVG. Entón vou ir ao Blender e vamos a ver que dous formas para poder facelo. Que se me ocurren máis, pero miramos algunha. Vale, por exemplo, voume cargar o cubo de inicio, voume poñer na parte... Bueno, non me vou cargar o cubo de inicio, que para o que Tangram me ven, vou poñer na parte superior, sete ortogonal, e vou a agregar unha imaxe de referencia. Entón, a imaxe de referencia, agregamos imaxe, referencia, esa imaxe de referencia que vou agregar, a descarguei no escritorio e o PNG do Tangram, vale? Por que? Porque con isto que teño aquí, además esta imaxe se quero podo escalala, de acordo? E poñela das dimensións que eu queira. Por exemplo, non sei o ten tan gran que dimensións ten, pero, bueno, podemos xogar con elo. Vale, entón podo coller este cubo e podo movelo no eixo Y e podo rotalo con respecto ao eixo Z a 45 grados e podo escalalo un pouquiño, vale, para que encaixe máis ou menos no que sería o meu Tangram. Tamén podo poñerlle unha dimensión en Z, por exemplo, eu penso que con 0,4 estaría estupendo. En canto a imaxe de inicio, podo poñerlle que este menos 0,2, a imaxe de referencia. Moi ben, vamos a seguir traíndo ou facendo obxectos neste Tangram. E vamos a agregar os triángulos, e vamos a agregar o triángulo, un prisma triangular non é máis que un cilindro. Cando agregamos un cilindro aparece aquí esta pestana que podemos, obviamente, coller e cambiar as dimensións do meu cilindro. Un cilindro, pois, se lle poño que teña 3 vértices, pois me xa un triángulo. Vale, entón, obviamente, ese cilindro vamos a poder cambiálo, vale, tanto en posición como rotación, como radio, profundidade, vale. Profundidade le puxéramos 0,4. Ok, penso, non? Sí, perfecto. Entón, agora o que vou a facer é, pois, por exemplo, rotar con respecto ao eixo Z a 90 graus, non, 180, perdón. Outra vez RZ a 90. Vale, vamos a desplazalo. G no eixo Y. Escalalo. Vale, como non nos vai a cadrar esa forma, o que podo facer, obviamente, vai a ser pasar a modo edición. Simplemente co meu prisma seleccionado doulle ao tabulador e lle dou para seleccionar aristas e collo esta arista a poño no seu sitio, a movo o sitio que ten que ter. Vale, como se queremos despois facer unha adherencia, me poño outra vez G e coloco punto, e en este tamén vamos a coller esta arista e vamos 7, vamos a colocala no seu sitio. A verdade é que así vai a ser un pouco complicado facer o noso cubo, vale? O noso Tangram, porque, bueno, vexo difícil que estas pezas non solapen de algunha maneira, vale? Pero, bueno, poderíamos intentar colocar este punto no punto exacto, vale? E xogar con eso, ok? Vale, volvo a pasar a modo obxecto, dándolle o tabulador e este prisma lo vou a duplicar, Shift D, RZ 90, agora sí, eu colocaría no seu sitio e, bueno, iría construindo o meu Tangram da mellor forma posible e xa mañaría, de acordo? Ese é un dos xeitos que podemos ter. Outro xeito todavía máis sinxelo que todo isto pode ser o de destruir unha BC. Vale, entón vamos a darlle un novo xeral e vamos a ver esa forma de destruir a BC que algún compañeiro ou compañeira xa preguntou por privado como se facía. Arquivo, vamos a importar un SVG. Ese SVG eu teño no escritorio Tangram que acabo de descargar.
amplío a imaxe e vemos que temos aquí todas as figuras do Tangram. Vounas mover para aquí e vounas escalar con respecto ao punto de pivote ou o cursor 3D, vale? Entón, con respecto ao cursor 3D, escala. Escala ata onde? Pois escala ata que teñamos as dimensións que eu quero, entón non sei se aquí aparecen as dimensións do meu obxecto, do meu Tangram, vale? Se non, despois miramos e seleccionamos e axustamos no cura. A min as dimensións non serían o que máis me preocupa, de acordo? Entón, bueno, temos aquí o noso obxecto que non ten o centro onde debería, pero xa axustaremos. Vale, entón, por exemplo, collemos cada un dos pezas do Tangram e vamos a extruílas. Para extruir na Bezier temos que ir a propiedades do obxecto, de datos de obxecto, e vamos a darlle que en xeometría extruya, pois vamos a ver, 0,2, demasiado, 0,02, de acordo? E vamos a ver este elemento, agora mesmo tería estas dimensións, como se queres poñerlle as dimensións exactas, vale? Entón, pois, canto extruiu? Como vou a darlle extrusión eu, aquí 0,015, a ver se agora 0,3. Vale, me vale perfectamente, xa mañaréis 0,015, vale, se non poño aquí 0,4, vale, porque non me estás facendo como teñes que facer. Vale, entón vou empezar a extruir a todos igual e xa mirarei como se selecciona a todas, a ver se me deixa facelo así, ir pola tremenda, ve selección de caixa, selecciono todo e vou a darlle extruir todo, non, somente es un, vale, pois venga, extrue un pouquiño aquí, extrue un pouquiño aquí, extrue un pouquiño esta, extrue un pouquiño esta, extrue un pouquiño esta outra de aquí, extrue un pouquiño esta outra de aquí, vale? E pois penso que agora mesmo o Tangram xa estaría. Podo cambiar as dimensións, podo coller todas as dimensións e xa miraría de axustalas, pero un Tangram para imprimir en 3D hai. Outra cousa que podo facer, porque, por exemplo, agora mesmo siguen sendo puntos de Bezier, é dicir, que siguen sendo editables, entón eu podo mover, non son un obxecto, se despois quero facer unha fusión ou quero unilos ou quero facer algo, pois o que tería que facer é convertilos a malla. Entón, sería en obxecto, convertir a malla. Entón, se te fixas, agora mesmo pois xa tería todos os obxectos son mallas, xa deixaron de ser Bezier, xa son objetos en sí mesmos. E bueno, pois xa exportarías e xa estaría, non te compliques demasiado a vida, que é un exercicio, pois eso, que se pode facer moi facilmente, vale? Veña, un saúdo.